atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Levamos moitos días traballando sen parar, Poderíamos facer unha excursión. É unha boa idea. Que opinas, Merliño? Investiguei co meu corno. Sei dun sitio que de seguro vos gusta. Onde? É unha sorpresa. Danos as coordenadas e imos alá, Canta auga. Pois todo isto é o mar. E para que serve o mar, Merliño? Para moitas cousas. Para navegar, para nadar, para que vivan os peixes e para refrescarse nos días que vai moita calor. Que calor vai aquí, e que sede. Menos mal que temos toda esta auga, Fioncho, non bebas esa auga. Regoiro con pó de estrelas. Isto non é auga. É auga, pero ten moito sal. Entón non se pode beber. Que estaba rica, Agora sí que teño sede. Que son eses obxetos extraños? Non hai perigo. Sabede lo que son? Non, parecen os cobertores dunhas camas. Son toallas. Para cando os terrícolas veñen bañarse. Ese montonciño de cousas que hai xunto ás toallas, que será? Pois máis cousas que os terrícolas traen á praia. A xente tamén trae libros á praia. Fioncho, colle ese libro. Que ben, xa temos un conto. Pero logo devolvémoslo. Iso que o que se colle prestado sempre hai que devolvelo. Ai, canta sede teño. Non me dá pasado a sede, Adiós ata no mostacho. A min gustoucheme moito a praia. Deixémonos de lerias e insertemos o libro que fai falla enerxía no planeta fantasía. Título: A Casa da Duna. Autor: Fran Alonso. Fotografías: Manuel Vicente. Editorial: Edicións Xerais. Alba é unha nena que vive nunha pequena casa mariñeira en riba dunha enorme duna de area. Ao outro lado da duna divísase un faro que se prende cando cae a noite. O primeiro que fai Alba todas as mañáns é sentar na area e xogar coas tartarugas que trae a marea. Pero Alba non vive soa, vive con un gato rebuldeiro que se chama Bicos. E o que máis lle gusta a Bicos é correr pola praia detrás das gaivotas. E todos os días Alba senta na area para ver as ondas que trae o mar. O luns, as ondas son vermellas e veñen cheas de trasgos e de cangrexos. O martes son amarelas e veñen cheas de estrelas e de fideos. O mércores son brancas e veñen cheas de neve e de raspas de peixe. Os xoves son moradas e veñen cheas de ourizos e de violetas. E os venres son verdes e veñen cheas de algas e de culleres. E os sábados de cor butano e veñen cheas de lápis e de laranxas dos mares de Simbad. E os domingos son azuis e veñen cheas de formigas e de reloxos dos mares da cidade. Pero un día, sen sospeitalo, chegou unha onda distinta a todas as outras
era como de neve e de sardiña, como a un manto de prata. E na cresta da onda viña unha nena, pequena, como unha boliña. Deitouse na area suavemente e sentou ao carón de Bicos e de Alba. De onde ves? Preguntoulle Alba. De ningures, non teño casa nen país. E como te chamas? Alma, respondiu a nena. Alba e Alma fixéronse moi amigas e pasaron toda a tarde xuntas. E a tardiña, Alma desveloulle o segredo da súa visita. Mañán non virá unha onda vermella chea de cangrexos e de trasgos como a todos os luns. Virá unha onda negra, chea de morcegos, de anémonas e de ovos de avepótamo. E cubrirá toda a praia, e a duna, e a túa casa. Así que é preciso que te poñas a salvo. E a noite botaron a andar cara ao faro, atravesando o inmenso areal, os tres, Alba, Bicos e Alma. E cando estaban a piques de chegar ao faro, un lóstrigo iluminou a praia como se fose de día e comezou a chover moi forte, moi forte. E os tres chegaron ao faro empapados e abriron a porta de madeira e subiron as escaleiras de caracol. E puxéronse na varanda, no alto do faro, a esperar que chegase a onda. Entón, ao mediodía chegou a onda á praia. Era unha onda negrísima, escurísima e espesa, chea de morcegos, de anémonas e de ovos de avepótamo. E cubriu toda a praia, e a duna, e a casa de Alba. E cando a onda se retirou, a praia quedou chea de restos, de cepillos de dentes, de bonecas vellas e de mondas de plátano e de laranxa. E entón chegou o momento da despedida, e Alba e Alma déronse un abrazo enorme e prometeron non esquecerse nunca. E Alma pronunciou en alto 3 palabras máxicas: Malembe, Matagalpa, Sonsolí. E desapareceu para sempre no mar. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Xuntos viviremos aventuras e faremos algunhas loucuras. Viaxaremos polo espazo e faremos chocolate nun cazo. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Iremos ao fondo do mar e falaremos cun oso polar. Moitos libros leremos e cun poeta nos atoparemos. Queremos verte na galega, porque o